moitas gracias por ese esforzo de ir. Pero queremos compensar vos ese esforzo con estas dúas últimas pezas, polo menos para esquentar as mans os pés. Decía que non figura no programa por un despiste meu, imperdonable, pero Cris Delgado, esta rapaz para ir os solos. Cris Delgado, unha rapaza mallorquina que leva un ano, 2 anos en Galicia, e xa fala galego mellor que el nivel de conselleiro que tienes de aquí.